A estas alturas, ninguén dubida do atractivo das Rías Baixas como destino turístico. Por iso, o inicio simbólico da tempada ben merece unha aposta de longo por todo o alto. Será mañá cunha gala no Auditorio Mar de Vigo. No 2020 tivemos que deixar de facer esta gala, que é un gran evento turístico para toda a provincia, e este ano decidimos que había que facela. Unha gala que vai a ser espectacular. A campaña de promoción deseñada pola Deputación de Pontevedra para este ano, Momentos Rías Baixas, será o fío condutor do evento, unha cita que se aproveitará tamén para recoñecer e apoiar o sector do turismo nuns tempos especialmente duros por mor das restriccións derivadas da pandemia. Queremos facer un recoñecemento a un sector que ten sufrido como ningún outro as consecuencias da pandemia, con peches, con reducción de horarios, con moitas pérdidas de carácter económico, e tamén queríamos transmitir unha imaxe de optimismo. Desta imos a sair. E imos a sair xuntas e xuntos. Este ano Rías Baixas contará ademais cuns embaixadores de luxo, os seus estrellas Michelin, representantes dunha calidade que se extende á ampla maioría do sector. Non en van, máis de 100 empresas turísticas da provincia serán recoñecidas na gala co distintivo SICTED de excelencia, que recollerán na súa representación alcaldes e alcaldesas. Nin máis nin menos que 136 recoñecementos SICTED. Esta entrega dos distintivos de calidade é un recoñecemento a un sector que está facendo un esforzo sobrehumano para manter a economía ligada ao turismo, que supón o 10%, máis do 10% do PIB en Galicia e na nosa provincia. A gala do turismo de Rías Baixas comezará ás 7:30 da tarde. Estará conducida pola actriz Celia Freijeiro e poderá seguirse en directo a través da web da Deputación de Pontevedra e das súas redes sociais.